vou dar a palabra agora ao profesor Carlos Velasco Souto, que é profesor de Historia da Universidade da Coruña, e do que quero destacar, aparte das súas grandes contribucións recentes á historia do franquismo en Galicia e da transición política en Galicia, os seus traballos sobre o século XIX, e moi en particular un traballo, dende o meu punto de vista, adiantado ao seu tempo, non? Nun momento en que os historiadores só querían falar de funcións e de economía e de propiedade da terra, con perdón, Carlos Velasco escribiu unha tese moi interesante e fundamental nos estudios pardobazanianos, porque foi onde moitos tomamos o fondo para ver a conexión entre as novelas e cuentos da terra, como decía Marina Mayoral na antoloxía moi famosa, na edición moi famosa, coa obra literaria de Pardo Bazán, no? E coa historia de Galicia. O libro agora ya só se pode atopar de vello, non reeditado, a Sociedade Galega da Restauración na obra literaria de Pardo Bazán, 1875-1900. Moitas gracias por estar aquí. Vai ler unha presentación que se titula, se estou ben, o contexto histórico de Pardo Bazán e a súa visión da sociedade rural galega en Los Pazos de Ulloa. Grazas, Carlos. Sí. Boa tarde, espero que se me ousa porque non son partidario de tirar a máscara en lugares pechados. Se tiveren algún problema de audición, por favor, fagámos saber. Ben, antes de máis nada, debo agradecer á organización deste congreso o terme convocado para asistir. A min que, digamos, me ocupei destes temas, efectivamente, mas xa há moitísimo tempo, na miña tese de doutorado, xa choveu, hai casi 40 anos diso, non? E desde aquela non voltei, digamos, a tocar esta febra, digamos que a miña trayectoria investigadora depois, pois, derivou cara a por outros camiños, outros derroteros, non? Mas, efectivamente, os estudos sobre a relación entre historia e literatura galega do século XIX pois foron o meu primeiro albo de atención, non? Como investigador e como profesor. Ben, como conto con 15 minutos, pois vou ter que ser forzosamente esquemático, diría que casi telegráfico, así que me van ter que disculpar que ás veces non poda matizar debidamente como cumprirían pois, determinados aspectos, non? Que poden parecer aquí, digamos, afirmados de forma moi taxativa e sin seren, de alguma maneira, debidamente argumentados. Como indicou o compañeiro presentador, Álex, pois voume ocupar do contexto histórico da novelística de Pardo Bazán, máis concretamente, digamos, do ciclo de novelas das décadas de 80 e 90, composto polos Pazos de Ulloa e a Madre Naturaleza, e tratar de esbozar en breves liñas o que entendo é un proxecto, digamos, social formulado pola autora neses romances, non? Ben, dado que a obra literaria de Pardo Bazán abranxe un arco temporal relativamente amplo, desde finais da década de 70 do século XIX ata quase a década de 20 do século posterior, pois, lóxicamente, temos un lapso temporal amplo, o contexto polo que a Galiza se refere, neste caso, o contexto histórico en que se inscreve pois, a súa produción literaria é, en termos xenéricos, o de unha Galiza en tránsito, non? Cara ao capitalismo, non? Da sociedade tradicional, do antigo réxime, cara ao capitalismo. Dito desde a perspectiva, digamos, a pasaxe dunha sociedade rural con resaibos aínda tardofeudais para unha sociedade urbanizada e progresivamente industrializada, non? Con unha retícula urbana que, en esencia, en substancia, prefigura a que hoxe coñecemos, non? Ou, visto desde a perspectiva, digamos, das clases dominantes dese período, é a pasaxe, o transitar dunha Galiza fidalga para unha Galiza burguesa, non? Así, digamos, enunciado en termos moi xenéricos. Ora ben, dado que o foco da miña atención, tanto nos meus estudos como aquí nesta, digamos, nesta intervención, é ben máis restrito e, por tanto, pois se reduce, digamos, a un par de romances da década de 80, de 1886-87, lóxicamente temos aquí xa un contexto máis definido, non? Dentro, digamos, desta caracterización xenérica. Cal é o contexto, por tanto, social, digamos, en que se escreve, en que Pardo Bazán escreve
esa o que será unha das súas obras máis emblemáticas, Os Pazos de Ulloa, continuada despois no ano seguinte en La Madre Naturaleza, e o que quizáis é de máis interese, o que teña máis miga, qual o suposto proxecto social que Pardo Bazán trata de transmitir nese ciclo novelesco, non? Polo que se refere ao primeiro, é dicir, o que é o contexto social da época, temos aínda, na década de 80, unha Galiza con un escaso desenvolvimento capitalista e unha Galiza en que a burguesía aínda non é a clase dominante. O país aínda non enveredou polo ciclo de mudanzas modernizadoras que se iniciarán dai a pouco, moi pouco despois, a partir da década de 1890, prolongándose até 1936, en que son ceifadas abruptamente polo golpe de Estado fascista de Franco, non? Todo un ciclo de mudanzas en virtude do cal, a través do cal, se consolida o capitalismo na Galiza, aparece, digamos, constituído unha sociedade típicamente moderna, en que se produce, digamos, en termos xenéricos, o que entendemos por modernización, unha industrialización da man, digamos, da industria conserveira e da construcción naval digna de tar nome. Ata ese período tiñamos apenas, digamos, unha Galiza protoindustrial, mas non unha Galiza industrial propiamente dita, en que se desenvolve a urbanización, digamos, do noso territorio, con esa retícula, digamos, de 7 cidades en que, digamos, con 2 áreas metropolitanas relativamente dinámicas e costeiras, non? O eixo Coruña-Ferrol e o eixo, digamos, Vigo-Morrazo, por unha parte, e por outra, e, digamos, despois, acompañada dun conxunto de cidades, todas estas son cidades, digamos, de tamaño intermedio, e despois unhas cidades de carácter, naquela época, digamos, bastante máis reducido, que son basicamente capitais provinciais e cidades de índole burocrático-administrativa, non? E ao mesmo tempo, bueno, pues, en virtude dese ciclo de mudanzas tamén, a burguesía, digamos, accede ao posto de auténtica clase dominante. Pasamos dunha sociedade, digamos, dividida sustantivamente, en que isto sexa matizable, entre fidalgos e campesiños anteriormente, a unha sociedade onde a polaridade social principal xa é burguesía, proletariado, característica das sociedades contemporáneas, non? Ben, isto aínda non acontece, aínda non vemos isto en Los Pazos de Ulloa e na Madre Naturaleza. Non vemos porque o proceso aínda non se iniciou. De aí que, isto é secha moi significativo, os tipos burgueses, digamos, que aparecen en estas obras, non aparecen representados polo que sería, digamos, o industrial moderno, o emprendedor, o financeiro, non? O individuo que se dedica, digamos, a negocios bancarios, sino fundamentalmente por unha figura, diríamos que máis primaria, un tanto máis primaria, un pouco máis pedestre, que é a do tendeiro, non? Igual que aparecerá despois nas caracterizacións burlescas de Risco tempo despois, no Porco de Pé. É dicir, o burgués por excelencia é o dono dunha loxa, un almacenista normalmente, é dicir, un burgués que poderíamos decir un pouquiño sin ánimo despectivo de media tixela, non? Non hai na obra de Pardo Bazán, aínda, digamos, non aparecen, digamos, os conserveiros, non aparece, digamos, o que serán os gromos da burguesía moderna, máis característica de décadas posteriores, sino individuos, digamos, que acumulan capital a partir, digamos, sobre todo dunha práctica comercial, basicamente, cando non, digamos, de empréstimo usurario, non? E iso, digamos, que contribúe tamén a que a súa caracterización apareza como, en moitos casos, sendo francamente negativa desde a perspectiva, en certa medida, pois tamén displicente e un tanto aristocrática de Dona Emilia, non? Entón, é unha Galiza, como digo, aínda non entrou no ciclo do desenvolvemento capitalista pleno e, por tanto, continúa sendo unha sociedade rural e mariñeira con vestixios, con restos, con rémoras, con lastros importantes de antigo réxime, entre os quais os máis importantes son o sistema foral, como forma, digamos, de organización da propiedade da terra e, ao mesmo tempo, de explotación da terra, que deriva directamente, ainda que transformado, digamos, dun modelo feudal, quasi medieval, e, en segundo lugar, o predominio da fidalguía, aínda como clase dominante, porque é verdade que íbamos ver nesas novelas, neses romances, unha fidalía, como veremos despois, bueno, pues, decadente completamente, en trance de desaparición, moi degenerada, mas que aínda é a clase dominante nese momento. Dai a 10 anos xa non vai ser. Dai a pouco non será, mas polo enquanto é aínda, non? Aínda situándose nese trance, digamos, de declinio xa inevitable.
Ben, con este contexto, é dicir, teríamos que preguntarnos no referente á segunda das cuestións que eu toquei anteriormente, non? A do proxecto. Existe un proxecto social nas novelas? Para comezar, é lícito falar de proxectos sociais, digamos, nunha obra de ficción. Ben, tanto a teoría literaria como a historiografía teñen admitido xa en moito tempo que efectivamente hai, así como hai determinado tipo de obras de narrativa que se chamaba novela de tesis, pois existen, en moitos casos, proxectos sociais inherentes ou subyacentes a, determinadas obras literarias, especialmente na literatura de corte realista e naturalista, non? É dicir, obras en que os autores, para alén de pretender distraer o público, queren transmitir algo, queren transmitir, digamos, unha idea, un proxecto, un modelo, digamos, de organización social, un proxecto de futuro, non? Estes proxectos están en función de varios factores, non? Resumindo moito, pois, serían factores determinantes para, a formulación deste tipo de proxectos, que, insisto, aparecen, digamos, como algo subxacente nas obras, non como formulado ali con puntos, non? Comas, serían, entre outros, pois, a cohesión e consciencia de sí das propias clases sociais, e, por outra parte, a visión de mundo e ideoloxía do autor ou autora literaria, no? Que, en certa medida, mantén unha maior ou menor sintonía cunha determinada clase social, normalmente aquela a que el pertence, ainda que nen sempre sexa así, non? Ben, desta perspectiva, eu suxeriría, como suxerí no seu día, que o proxecto que efectivamente existe nesta novelística de Pardo Bazán, nestas obras que citei, en concreto, un proxecto de sociedade, un proxecto de futuro, un proxecto focado basicamente na fidalguía e o servicio dela. Non? Isto non resulta excesivamente extraño se considerarmos a orixe social de Pardo Bazán, por máis que o condado de Pardo Bazán sexa unha concesión moi recente e de índole eclesiástica, mas o certo é que as simpatías da autora para con esta clase son bastante inequívocas, por máis que, naturalmente, pues, se vexa, en certa medida, obrigada a recoñecer, pues, en grande medida, a degradación desa clase, non? E un proxecto, como digo, o servicio da fidalguía, a que trata de dar un futuro. Esta fidalguía está, en ese momento, aparece moi ben retratada nestas obras, en trance absolutamente agónico, non? É unha clase en vías de desaparición, con síntomas, digamos, de descomposición, pero evidentes, galopantes, que se manifestan de forma diferente segundo os diversos personaxes. Non é o mesmo grau de xeneración, digamos, de un Marqués de Ulloa, que o de outro do Fidalgo, por exemplo, Ramonciño Limioso, que aparece tamén nestas obras, non? Nun caso temos unha figura máis ambivalente, que prácticamente ten perdido quase a súa propia identidade como Fidalgo. No segundo caso temos un Fidalgo empobrecido até un nivel de miseria total e integral, mas que non renuncia de ninguna maneira ás súas esencias e o que foi, non? O que foi a súa clase, mesmo que teña que verse pedindo prácticamente esmola, non? Ben, é, por tanto, unha clase degradada e abocada claramente á desaparición, como efectivamente poderíamos constatar historiográficamente despois, non? Ben, pois neste trance, acode aquí Pardo Bazán, pois na miña opinión, con un proxecto, en certa medida, para tratar, digamos, de salvala do abismo. En que medida ou como? Ou a través de que vías? Na miña opinión, digamos que o proxecto de Pardo Bazán pasaría, digamos, por a proposta de unha adaptación da burguesía, desta fidalguía decadente á sociedade burguesa, sin por iso renunciar de todo a súa esencia. Teñamos en conta que Pardo Bazán é suficientemente lúcida como para ver que o futuro non está na Galicia rural e na Galicia fidalga, por máis que ela poda manter certas ou grandes simpatías con esta clase, o futuro está no outro lado. Eso é moi perceptible. E por eso, como a burguesía se perfila no futuro como clase dominante, por moi vulgar que sexa esta burguesía de tendeiros, non? Pois Pardo Bazán, digamos, fai unha proposta, en definitiva, de que estes sectores, digamos, máis lúcidos desta fidalguía en decadencia, se integren, o cal tampouco era moi novedoso, tamén acontece o mesmo, digamos, a nivel español, tamén na obra de outros autores, se integren, digamos, no ciclo expansivo desta burguesía, facéndose un oco, un posto entre as clases dominantes.
Como? Renunciando a todo, renunciando, non necesariamente, mantendo, digamos, ese orgullo de clase e certos valores que en moita medida, en moitos casos, nos teñen ecos estamentais, mas, claro, sumándose o que é, digamos, a práctica dos negocios, cedendo, pois, por exemplo, a casar as súas fillas con burgueses en ascenso, cousa que non lles gusta moito, pero que non queda outro remedio, e cousas polo estilo. E diríamos, por tanto, que se trata dun proxecto, e termino, que sería a expresión dunha fracción especialmente lúcida da fidalguía que aparece representada na obra de Pardo Bazán por Manuel Pardo de la Laje, é dicir, o tío do Marqués de Ulloa, unha figura totalmente un contrapunto, modernista, modernizador, en contra, a pesar da súa maioridade, en contrapunto, digamos, á dexenerescencia imparable do seu sobrinho. Caso de ter existido, tivo eco este proxecto? Pois diríamos que non, porque de aí a pouco a fidalguía efectivamente esluíuse no seo da sociedade galega e os últimos fidalgos, como sabemos, acabaron convertidos normalmente pois, en catedráticos universitarios, en abogados e en profesionais, digamos, burgueses, non en grandes negociantes, non? Salvo unha minoría, moi minoría, según sabemos a día de hoxe, pode ser que investigacións futuras nos den sorpresas, nos deparen sorpresas, tan só un pequenísimo sector da fidalguía seguía o camiño, digamos, da vía emprendedora, non? Especialmente un sector da fidalguía situado no Ribeiro e noutras comarcas vitivinícolas directamente vinculado á produción de viño, non? E a súa exportación. Fora dese mundo, e ainda que quede moito por investigar, a idea, digamos, é que a fidalguía prácticamente teimou, digamos, na súa estrece ata o fin, e chegado o de Alvar do século XX, diluíuse completamente na sociedade, sendo os seus fillos, digamos, resultando daqui pois, a inserción dos seus fillos en ámbitos profesionais dese tipo, como ben exemplifica pois, a figura de don Ramón Otero Pedrallo. Non? Unha última cuestión, e é que este conflito, este proxecto, digamos, en que naturalmente nos encontramos con toda unha viva, digamos, teríamos que encontrarnos unha alusión directa a un conflicto de clase, aparece completamente diluído, esvaído na obra de Pardo Bazán, porque, segundo se ten sinalado tamén, e eu concordo, Pardo Bazán mantivo sempre, a pesar, digamos, deste proxecto modernizador de inserción da fidalguía no mundo burgués, un pouco, digamos, pragmático, non? Unha certa distancia frente a todo o mundo burgués que non lle simpatiza en absoluto. De aí que a loita de clases apareza completamente diríamos, edulcorada e desviada cara a outro tipo de contraposicións, que sería, digamos, unha especie de dialéctica das forzas elementares. Por explicalo crudamente e para terminar, o ser humano, digamos, non ten que resolver os seus problemas enfrentándose socialmente, non como individuo, sino socialmente a outra clase social, que presuntamente pode oprimir ou pode ter intereses contradictorios, sino que se enfrenta, en certa medida, de forma individual, ao seu destino, á morte, diríamos, ás forzas elementales, á propia natureza, que o traga, que prácticamente, que o engole, que prácticamente o que vemos no final de Los Pazos de Ulloa e de Madre Naturaleza, como a vontade de sobrevivir de certos personaxes vese totalmente afogada, en definitivamente engolida por unha especie de deus ex máquina que é esa natureza precisamente exemplificada aí nese territorio. Non? E, como non máis tempo, pois fico por aquí. Obrigado. Muchas gracias, Carlos.